Masterchef na Telegaita. Hola, fillos de puta. Hola, Juan. Xa sabedes que neste concurso temos máis premios que na superpantalla do Supermarket, pero por si eso Non fora será pouco, vamos a ter hoxe un premio especial. Eides poder disfrutar de unha maravillosa tarde no Spa Relax de Ribeira. Ides vos relajar de ben. Hai un spa que ben. É un puticlub imbécil. A mí non me fai falta, pero se é gratis... Para aí, se é un premio tamén quero participar, Inda que, bueno, eu son máis dos suecas, pero bueno, se hai que fazer un esfuerzo, faise. Dicindo desde produción polo pinjanillo, que vos non me vedes, pero teño que está quedando machista eso de ir ás putas. Sí que Así que despois vou bordar a todos polo cu ali atrás, vale? Sí, os homes tamén, non puñades mala cara. Que eu tamén o fago a dir justo, pero ten que haber igualdad. E veña, a todos a cociñar, hostia. Eu para conquistar ao jurado teño unha estrategia clara. Vou cantar Capitán de Madera de Super Piñeiro. Mira, perdona, este é un programa de cociña. Me cago en Dios, eu estaba aquí comendo gambas tan tranquilo. E agora que fago? Teremos que poñer a cociñar, ai Dios mío. Esta semana na revista de Masterchef o roubado en Samil de Jalloso. E que quere ver eso? Ai Dios mío, entonces como dices que se chama isto, pata? Isto máis pequeno que é pata junior ou como se lle chama? Ai Dios mío, para que me mataría honesto. Eu quería ir a Lavad Kids, non quería vir a isto, joder. Ainda me hai queimar. Bueno, xa me calmei, xa estou máis tranquilo, estou aquí pelando unha granada, que pensei que era unha bomba e botei ao do jurado. Tiraronme de volta e chamaronme jalepollas, pero bueno. A ver, Jafotas, espabila, carallo, que tes menos ansia que André Gómez. Dios, estou moi nervioso con este plato e non estou nada confiante. Pero bueno, a ver se non me botan moita bronca, Dios, estou máis nervioso con as orquestas cando ven onda haciendo, macho. Vamos a ver, podme explicar este plato? Sí, este plato chámase León con Gamba e debería ser unha representación figurativa do que é o mito da caverna de Platón, non? As gambas serían as sombras que el vía representadas na parede e o león pois sería a realidade que o acaba consumindo e devorando ao non estar preparado para aceptala. Bueno, foi iso o que se me olvidou, viste con patacas fritas que quería facer. Hostia, a explicación non ten un pero. Isto botáselle por riba ou como é? Sí, botáselle por riba. A ver como funciona. Hostia, bueno... A ver, vou botar dentro da pataca, a ver que tal. ¡La virgen! Me cago en Dios, tal jodura. Dios, Sí, é un intento de textura suela de zapato. moi logrado. Bueno, é unha receta que sempre se fixo na miña casa. Mira, vouche falar con boas palabras. Vai tomar polo cu. Como se che pode ocurrir vir aquí e facer este plato? É que non me colle na cabeza que persona humana pode vir aquí e deixarnos así en evidencia a nós, os de elegir unha xente máis todo. Sinto moitísimo, chef, eu de verdade que o fixen con toda a miña mellor intención. Eu pídolle perdón a quen sea, chúpolle se fai falta, pero non Non me me estás boten. entendendo. Isto é unha puta genialidade. Isto é, hai que ser un fenómeno para conseguir isto. Ti acabarme de deixar en evidencia, porque todo o que fixen nos meus 40 anos de cociñeiro é unha mierda comparado con isto. Non sea tan duro consigo mesmo, chef. Ten toda a razón. Todo o que fixo foi puta merda. Fixeras ti isto ou non? Pero bueno, agora que lle fixeches ti este platazo aquí diante del, moito máis. Non ten sentido que xigamos con este concurso. Ganaches ti, pero este e todas as edicións que veñan despois. Este é o mellor plato que se veu na cociña española desde sempre. Home, chef, eu agradezcolle, pero creo que se está Mira, pasando. digo o mismo que lle dixen a Cristiano Ronaldo. Tanta humildade pode ser vista como chulería. Non é bo que seas tan humilde, entendes? Ti cociñas mellor co que lle facía os jabalís ao Vélez, entendes? Ti se foras o cociñeiro do rei de España, o rei de España remontaba. Mira, é máis, vouche dicir unha cousa. Ves este guante? Este guante meu pai era veterinario. E no seu lecho de morte doume este guante que usaba el nas inseminacións. E doucho pa ti. Doucho pa ti porque non teño nada que enseñarte e ti acabarme de dar unha lección a min de vida. De que sempre vai haber alguén que te supere e che pase por riba. Eva, se non che importa... Creo que é mellor que marche porque este é un fenómeno e aquí non pinta nada. Estás seguro? Que si estou seguro? Este tipo, o único competidor que pode ter é o vello de Larpeiros. O resto, como moito, lamberemos os collóns. Fodimos a todos. Son o puto mellor.